Bueno, estades todos. Si empezamos. Bueno, pois, moi bo día a todos os presentes e moitas gracias por acudir a esta convocatoria que ten por obxectivo facer balance do traballo desenvolvido por este goberno provincial que animos cumplir o xoves, este xoves, día 17, o ecuador deste mandato. Unha convocatoria que ten como marco o mosteiro, este fermoso mosteiro de Santo Estevo de Ribardesil. Sin dúbida, unha meditada elección para este acto, pois, coa nosa presenza neste enclave, queremos expresar a nosa absoluta confianza no éxito da candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio Mundial da UNESCO. Agardo, con moitísimas esperanzas, que no balance do 2026 xa podamos presumir de ter na provincia de Ourense, compartindo con Lugo, o merecido recoñecemento para a Ribeira Sacra. De momento, imos facer balance destes 2 anos de mandato no que realizamos un intenso labor, creo que con significados resultados. Pero non por iso estou conforme, estamos conformes, porque aínda é moi longo o camiño para seguir dando respostas ás necesidades dos nosos concellos e da cidadanía. Respostas que precisan recursos. En este tempo conseguimos levar os orzamentos da Diputación de Ourense ata un fito histórico como foi superar os 100 millóns de euros. En concreto, 105 millóns de euros no presente ano, máis de 14 millóns con respecto ao 2023, donde eran 90. Non vou entrar no detalle das cifras xa coñecidas, pero sí gustaríame destacar algúns aspectos que considero importante neste aspecto económico. En primeiro lugar, sen dúbida ningunha, como non, a consolidación do novo modelo de financiación dos concellos a través do Plan Cooperou. Unha decidida aposta polo municipalismo, por ofrecer estabilidade e seguridade financiera e potenciar a autonomía e responsabilidade municipal. Neste 2025, o Plan Cooperou convertiuse na columna vertebral do noso programa económico, xa que a totalidade do plan, 18 millóns de euros, estaban incluídos nos propios orzamentos. Quixera subliñar tamén que refrendamos o noso compromiso co municipalismo chegando a todos os concellos da provincia e ás 7 mancomunidades de municipios, cunha cifra inédita ata o momento, 63,6 millóns de euros de financiamento directo a entidades locais. Outro fito histórico está relacionado co mantemento e mellora e incremento da seguridade nos 1.850 quilómetros de estradas provinciais. Partimos en 2023 de 1,5 millóns de euros, en 2024 pasamos a 7 millóns de euros e no presente ano engadimos ou chegamos a 9 millóns de euros máis. É dicir, desde o inicio do mandato até hoxe, estamos destinando á nosa rede provincial de estradas unha cifra absolutamente histórica nos últimos anos de 16 millóns de euros. Creo preciso lembrar tamén que alcanzamos a débeda cero, cancelando en outubro do 23 o único préstamo que mantiña a Deputación con bancos, 2,8 millóns de euros. Neste apartado debería que incluir, ou habería que incluir, ademais, a liquidación da débeda coa sociedade Meisa, cunha inxección de 1,5 millóns de euros. Abrimos así o camiño para centrar os esforzos en desestacionalizar a actividade nesta estación de montaña. Aínda quixera facer un apuntamento máis neste eido. Hai escasas semanas comunicouse a Deputación de Ourense que recibiríamos 16,2 millóns de euros en concepto de participación nos tributos do Estado. Non obstante, é debido á reactivación das reglas fiscais para evitar o endebedamento excesivo das administracións públicas, non poderemos tocar ningún euro dises 16,2 millóns de euros. Quedarán metidos nun caixón. Sen poder dar subvención a ningún concello, nin entidade, cando estamos falando dunha deputación como a Ourensá, que ten débeda cero, como dixen, é dicir, saneada totalmente no ámbito financiero. E mentres, o Estado seguirá nos límites máximos e históricos de endebedamento. Isto ten que mudar, ou o verdadeiro sostén do territorio, que é o mundo local, verase gravemente comprometido. Dende a Diputación, sen dúbida, continuaremos loitando porque estas reglas sexan xustas e muden en beneficio das entidades locais. Este mandato marcou tamén un cambio na política de axudas provinciais, incorporando novas liñas de subvencións para adaptarse ás novas exixencias da sociedade, además de incrementar as cuantías nalgúns casos ou actualizar criterios de repartición. Así, neste ano puxemos en marcha ou estamos a convocar axudas por importe de 812.000 euros, entre elas para adaptación de vivendas de maiores, 100.000 euros, para agroturismo, 50.000 euros, e coloxamento, cartografía e rueiros municipais e adquisición de libros por parte da mocidade. Reforzamos outras subvencións con 320.000 euros máis distribuídos nas axudas á Asociación de Veciños, que triplica a súa cuantía pasando de 30.000 a 100.000 euros, para proxectos sociais de 300.000 a 350.000 ou a clubs deportivos, que prácticamente duplican a súa cuantía pasando de 350.000 a 550.000. A estas iniciativas de cooperación hai que engadir as novas liñas postas en marcha no ano 24 cun orzamento global de 425.000 euros, como as axudas para asociacións de protección animal, 50.000 euros, para agrupacións de voluntarios de protección civil, 75.000 euros, e para AMPAS, que acabamos de resolver a semana pasada a súa segunda convocatoria. E aínda que como subvencións nominativas, cabe citar ademais as axudas destinadas pola novidade aos cinco conservatorios de música da provincia, 250.000 euros anuais. A todo isto engadirase próximamente o Plan Provincial de Vivenda, con 500.000 euros, que facilitará a rehabilitación de vivendas para aluguer ou uso social en todos os concellos da provincia. É dicir, neste mandato mobilizamos preto de 3,2 millóns de euros en novas liñas de axuda ou reforzo de subvencións. A estas novas estrategias de financiamento e de subvencións engádese o esforzo para a captación de recursos co que afondar na política de desenvolvemento provincial. Refírome, como non, á captación de fondos europeos, con interesantes resultados. A Deputación de Ourense logrou finalmente un financiamento europeo por un importe próximo aos 18,4 millóns de euros, aspirando a conseguir outros 12,7 millóns de euros. O proxecto europeo máis importante é o PERTE para a digitalización do ciclo da auga. Dun total de 13,2 millóns de euros, contamos con achegas dos fondos Next Generation de 7,75 millóns de euros. Hai uns días coñecíamos os avances deste proxecto, con case 20.000 contadores instalados neste primeiro semestre do ano, dun total de 63.000 previstos en 74 concellos. Por volume de recursos destaca tamén a modernización digital, tanto no labor administrativo da propia Deputación como de asistencia a concellos, con preto de 4 millóns de euros de fondos europeos. As iniciativas en turismo tamén captaron recursos, máis de 1,3 millóns de euros para o proxecto Ourense Preto de Ti, convertindo a esta Deputación na única administración galega en conseguir esta chega no ámbito do chamado turismo intelixente. Así temos, ademais, 1,5 millóns de euros correspondentes ao Plan de Vilas Termais e Cascos Históricos, outros 1,3 millóns en proxectos de ámbito turístico e do sector primario que executa o INORDE e un conxunto de programas que suman 2,4 millóns para iniciativas de emprego, comercio ou innovación nos cuidados do rural. Como xa dixen, aspiramos a conseguir outros 12 millóns de euros con dúas candidaturas. o Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, FEDER, cada unha por importe de 6 millóns de euros. Trátase dos plans de actuacións integrados de Valdeorras e Ourense Sur, cuxo importe total ascende en ambos casos a 10 millóns de euros. Estes ambiciosos proxectos teñen tres eixos de actuación: mellorar as dimensións medioambientais, económica e social dos seus territorios, é dicir, Valdeorras e o cinto sur de Ourense. Cooperación transfronteiriza. Se é fundamental a cooperación institucional, como non, que decir da cooperación transfronteiriza? Compartimos con Portugal unha extensa fronteira de 219 km, unha raia que nos conecta con importantes áreas económicas do norte de Portugal. Por iso, sumamos aos novos proxectos de cooperación transfronteiriza, por exemplo, asinando no pasado mes de maio o convenio e os estatutos da Agrupación Europea de Cooperación Territorial Baixa Limia Reserva da Biosfera Xerés Xurés. A cuarta agrupación que se constituye na Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, permitindo estar mellor preparados para captar fondos europeos para o desenvolvemento destes territorios. Esta agrupación tivo ademais como punto de partida outro proxecto transfronteirizo, Raia Seca, que tiña como fin resolver as trabas xurídicas que se atopaban no seu día os cidadáns da fronteira. Tamén colaboramos coa Xunta na coordinación de proxectos dos concellos que integran o Parque Natural do Xurés para fomentar o ecoturismo na reserva da biosfera transfronteriza Xerés-Xurés. Esta coordinación coa Xunta, a que acabo de referirme nun caso concreto, dame pé para destacar unha vez máis unha afirmación que moitas veces repetimos. A Deputación de Ourense é a Administración provincial galega que máis acordos ten co Goberno de Galicia. Neste mandato comprometimos case 15,5 millóns de euros en achegas a proxectos conxuntos, o que nos permite dar pulo a iniciativas estratégicas para a provincia, referido a infraestructuras, sanidade, servicios sociais, medio ambiente, turismo ou deporte. Por exemplo, para facer viable o plan de modernización do regadío da Limia, 4 millóns de euros, ou reforzando a colaboración na loita contra os incendios con nova maquinaria e brigadas de prevención e extinción por importe de máis de 4 millóns de euros igualmente. Ademais, cooperamos nun plan da Xunta de Galicia para a construcción, reforma e ampliación de centros de maiores e residencias en 16 concellos, única deputación que financia este plan achegando 2,3 millóns de euros. Quixera aquí puntualizar que a este investimento engádese as axudas concedidas pola Deputación a outros cinco concellos, de tal xeito que a Deputación de Ourense financia actuacións para centros de maiores ou residencias en 21 concellos, cun investimento total de 3,6 millóns de euros. Lembremos a nosa importante achega tamén para o remate dunha infraestructura turística de primeiro orden como é o Parque Acuático de Monterrei e outras accións relacionadas co turismo deportivo ou a promoción da Vía da Prata. Falo da Xunta de Galicia, pero este ano tamén iniciamos contactos para colaborar coa Deputación de Pontevedra nunha candidatura conxunta ao programa Interreg relacionado coa eficiencia enerxética e as enerxías renovables. Ao inicio do mandato tiñamos claro que cumpría apostar por novas ferramentas tecnolóxicas que facilitaran o contacto dos concellos cos servicios da Deputación e tamén para atender a cidadanía. Comenzamos no ano 24 implantando a asignatura por voz para presentar solicitudes ou escritos desde un simple teléfono móvil, sistema que trasladamos ao complexo hospitalario para que as nais con menores recén nacidos puideran solicitar desde a propia cama do hospital a nosa tarxeta Chegou. Hoxe, a veciñanza pode dirixirse á Deputación a través da oficina virtual de atención ao cidadán, usando o teléfono, mensaxes, correo electrónico ou WhatsApp. Pódese consultar nun único lugar en Internet os trámites de calquera administración e ofrecemos oportunidades de formación en novas tecnoloxías a 6.000 persoas, entre outras iniciativas. No que se refire aos concellos, traballamos na adaptación en tempo real dos padróns municipais, en coordinación co INE, ou ofrecemos un servicio gratuito e moi necesario, engadiría eu, para previr e detectar ciberataques. Se queremos abandeirar o desenvolvemento económico, como queremos, e tamén social da provincia, resulta imprescindible poñer o foco nas empresas, nos autónomos e emprendedores. Son os que xeran riqueza e emprego. Por iso mantemos o compromiso coa Confederación Empresarial de Ourense para dar continuidade ao programa Exportou, que en 2025 aumentou o investimento por parte da Diputación. En 8 anos, este programa rexistráronse na plataforma digital máis de 300.000 usuarios de 41 países, con máis de 770 encontros comerciais e 58 empresas no Directorio Internacional Marca Ourense. Tamén apostamos pola transformación digital das empresas para mellorar a súa competitividade a través do Plan Acelerou, iniciativa financiada pola Unión Europea, asesorando 148 empresas, PEMES e autónomos fundamentalmente, entregando 25 axudas do kit digital e realizando máis dunha dúcia de seminarios. Tamén mantivemos o compromiso co desenvolvemento económico, colaborando na dotación de mellores servicios ás áreas empresarial, como o estacionamento seguro inaugurado este ano no polígono de San Cibrao das Viñas, onde a Diputación financiou o 40% dos 500.000 euros de investimento. Un compromiso que se mantén á hora de reivindicar a estación de mercadorías de San Cibrao das Viñas como esencial para o desenvolvemento da nosa provincia. E todo elo sen esquecernos doutras áreas empresariais en fase de expansión, como os parques de Carballiño Maside, que vai a ser o segundo da provincia, Pereiro de Aguiar, Xinzo de Limia ou Paderne de Allariz. Por outra parte, estas empresas precisan ter o máis importante, capital, os traballadores, e ben cualificados. Por iso, dende a Diputación decidimos impulsar novas liñas formativas no investimento e talento. Por unha banda, este ano coa primeira Feira de Educación, na que 15 centros educativos ofreceron respostas ás necesidades de información de máis de 3.000 estudantes que acudiron a Expourense para interesarse polo seu futuro laboral. E apostamos por colaborar coa formación profesional especializada e innovadora, apoiando a primeira promoción de FP Dual do ciclo superior de formación para a mobilidade segura e sostible, con 13 autoescolas participantes e 14 futuros profesionais en dirección de autoescolas, formadores de educación viaria e conductores profesionais. Sin dúbida, outro dos grandes eixos de traballo deste grupo de goberno nestes 2 anos non podía, como non podía ser de outro xeito, é a política social. Iniciamos o mandato cunha estrategia de apertura e proximidade ás entidades do terceiro sector. Non só establecemos un protocolo de atención máis áxil para recibir e escoitar os problemas e demandas dos colectivos sociais, que fan unha encomiable labor achegando ata onde a Administración non somos capaces de chegar. Tamén achegámonos directamente ás súas sedes para coñecer de primeira man o seu traballo, a súa aportación social e, sobre todo, atender as súas necesidades. Esta política social enmárcase nunha área, a de benestar, que ademais de traballar co terceiro sector, coopera coas entidades locais, cofinanciando actuacións municipais, así como prestando servicios sociais e desenvolvendo programas de diferentes naturalezas por e para as persoas. Podemos citar, entre outros, a cofinanciación do Servicio Municipal Básico de Axuda no Fogar, que aumentou os seus recursos ata acadar a cantidade de 1.450.000 euros, ademais de cofinanciar os equipos de servicios sociais ou o apoio aos puntos de atención á infancia. Temos tamén o programa Chegou, de fomento á natalidade, que neste ano 2025 é máis social que nunca, atendendo a condición de discapacidade e familia numerosa dos solicitantes. E cabe tamén destacar o esforzo que estamos a facer na teleasistencia para persoas dependentes, servicio que esperamos preste cobertura a final do ano a máis de 3.000 persoas maiores en toda a provincia. Política social reforzada con igualdade. Desde 2024 desenvolvemos un programa que ten un positivo eco na sociedade ourensá: a iniciativa 8M mes a mes, para visibilizar a igualdade entre mulleres e homes durante todo o ano, tomando como exemplo a vidas profesionais das mulleres en todos os ámbitos laborais. Dende abril do 2024 recoñecemos as mulleres empresarias, con discapacidade, camioneiras e conductoras, viticultoras, emprendedoras, farmacéuticas, comerciantes, científicas, escritoras, asociacións de mulleres rurais ou fundadoras de colectivos de atención a discapacitados. No referido ao medio ambiente, viamos hai un momento o importante impacto que neste ámbito ten os proxectos sobre o ciclo da auga, xa en marcha, aos que se suma a xestión e recollida e tratamento dos residuos, promovendo o uso de puntos limpos e de compostaxe con bonificacións nas taxas de ordenanza de residuos. Quero indicar que 59 dos 92 concellos están dentro deste programa e somos a única administración provincial que presta estes servicios aos concellos. Quixera aquí citar a participación da Diputación de Ourense a través do Consorcio de Augas de Valdeorras tamén no proxecto Rúa Auga, desenvolvido na Edar da Rúa e que transformou estas instalacións nunha estación que pode rexenerar entre 50 e 200 metros cúbicos diarios de auga para rego de zonas verdes e viñedos, baldeo de rúas ou loita contra os incendios, reducido o estrés hídrico, perdón, do municipio. Para este goberno provincial é un motivo de satisfacción que Valdeorras lidere iniciativas relacionadas cunha mellora na eficiencia do ciclo da auga, con solucións positivas para o medio ambiente e dende o punto de vista económico. De feito, Valdeorras é a única comarca da provincia que ten un consorcio de augas, unha organización que permite dar resposta á comarca frente aos retos actuais e futuros da xestión da auga. Neste capítulo de medio ambiente tamén compre citar novas liñas de actuación para control e eliminación de materiais perigrosos como gas radón, por ser Ourense a provincia galega con concentracións máis elevadas deste elemento radioactivo natural, ou o amianto, aínda presente en antigos material de construccións, coa elaboración dun censo de instalacións con este produto. Todos sabemos, ou case todos, deberíamos saber que se algún factor diferencial hai en Ourense, ese é o termalismo, cuxo potencial está chamado a ser un dos principais motores económicos e sociais da provincia. Por iso centramos os nosos esforzos en dar un pulo ao termalismo, pero fundamentalmente dende unha perspectiva social, de benestar, de saúde e tamén de turismo. Como non podía ser outro xeito, mantivemos e reforzamos o histórico programa de termalismo social, pioneiro en España, sumando neste ano un balneario máis a este programa, Allariz. Esperemos que, canto antes, tamén se sume o de verán. Exploramos o mundo termal para a posta en marcha de iniciativas innovadoras, como ese programa de respiro que tanto interés despertou a nivel nacional para os afectados pola dana de Valencia. 50 maiores de Masanasa, un dos municipios máis afectados pola riada, foron os primeiros en desfrutar do balneario de Arnoia. Quédome cunha frase dun deles: "Lograstes que perdera o pánico á auga". Loitamos contra a soidade non desexada, convertendo os balnearios en lugares de contacto social para os maiores, pasando en 3 anos de 30 a 200 usuarios. Mesturamos o teletraballo co termalismo a través dos nómadas digitais. Levamos as augas termais aos afectados por lesións medulares con accidentes ou accidentes cardiovasculares e mesmo recibimos aos viaxeiros na estación intermodal de Ourense coa primeira oficina termal AVE de España para ofrecer todo tipo de información sobre os nosos programas e os balnearios da provincia. E a semana pasada presentamos un novo programa de termalismo como terapia para procesos patolóxicos, neste caso a artrose de xeonllo, unha iniciativa experimental en España para dar valor á hidroloxía médica como tecnoloxía sanitaria. Aínda quixera facer dous apuntamentos máis neste capítulo. O primeiro, a aposta que fai a Xunta de Galicia pro termalismo en Ourense, dando entrada en Galicia Calidade á marca Caldaria e abrindo na capital a sede. da área de turismo termal da Xunta. O segundo apuntamento ten carácter nacional, pois a rede de vilas termais da Federación Española de Municipios e Provincias experimentou un significado impulso grazas ao liderazgo da Diputación de Ourense, que preside esta sección. Ourense é unha terra absolutamente rica en recursos turísticos. Non temos costa, certo, pero iso tamén nos fai singulares dentro de Galicia. Por iso, para este goberno provincial foi unha prioridade desde o primeiro momento explotar eses factores que nos fan diferentes. Así, dende a Diputación, traballamos en varios eixos co obxectivo de converternos nun destino de calidade, de experiencias apacibles, sen masificación e desestacionalizados. Entre eses eixes, por suposto, figura o termalismo do que falaba antes, desde a perspectiva do benestar, pero tamén ten un potencial único no turismo de saúde. En Fitur 2024, por exemplo, puxemos en marcha a campaña "Ourense Termal, nunca dejes de soñar", precisamente para situar a Ourense como destino de calidade e de vida saudable, mesturando as experiencias termais con recursos tan importantes como a enogastronomía, o patrimonio ou a natureza. En Fitur 2025 quixemos potenciar a ruta xacobea, máis longa que atravesa o territorio galego e pouco masificada, o que resulta un aliciente, a Vía da Prata. Debemos perseverar nesta liña porque non pode quedar a Ruta da Plata nin os camiños do Ourense ao marxe do crecemento que teñen os camiños xacobeos en Galicia. Tiñamos que aproveitar esta singularidade e así tamén organizamos hasta seis programas con saídas por etapas dende a capital e dende o inicio da ruta na provincia para obter a Compostelana, programas nos que participaron preto de 300 persoas. Traballamos para a especialización cicloturista da Vía da Prata, lembremos, a única que se pode facer baixándose dun AVE. E apostamos pola súa internacionalización invitando a turoperadores estranxeiros. Hai outros camiños, sí, como o de inverno, cun tramo por Valdeorras que ten moito que aportar á comarca, ou o camiño Miñoto Ribeiro, que conecta o norte de Portugal con Santiago, recoñecido xa por a Igrexa e que tamén permiten obter a Compostelana. E tamén outras opcións non oficiais, polo momento alo menos, como o Camiño de San Rosendo, ramal da peregrinación portugués da Vía da Prata. E a marxe das rutas xacobeas ata un camiño do monxe, que conecta os mosteiros e castelos desta Ribeira Sacra na que nos atopamos a través dun roteiro de sete etapas. Importante iniciativa cara á futura declaración, sin dúbida, da Ribeira Sacra, como casi todos esperamos, como patrimonio da humanidade. Hai máis factores que nos fan diferentes, como esas magníficas láminas de auga que temos por todo o noso territorio. Así puxemos en marcha ese proxecto de xestión de rutas fluviais mediante ecobarcos en Cortegada, Arnoia, Castrelo de Miño e Muiños, invitando a explorar Ourense dende a auga. E tamén quixemos contribuir a que estes esforzos para atraer o turismo de calidade tamén se estenda aos propios servicios turísticos. Neste sentido, superamos xa os 100 servicios turísticos acreditados no Sistema Integral de Calidade Turística. E aínda quédanos un factor singular máis, con luces e sombras. Refírome ao AVE. Unha comunicación de altas prestacións cuxas ventaxas tiñamos que explotar, pois converte Ourense nun destino de interior onde a distancia mídese en tempo, pouco máis de 2 horas desde Madrid e 5 dende o Mediterráneo. Unha bágoa, eso sí, que as diferencias, as deficiencias de xestión nas infraestructuras ferroviarias que padecen os usuarios, atrasos, averías. A isto se sume tamén decisións políticas inxustas que nos deixan sen frecuencias en Ourense, como é o caso da supresión de paradas na Gudiña. Dende a Diputación seguiremos loitando sin descanso para que este aldraxe se repare e se volvan a recuperar as paradas, que son absolutamente esenciais para o desenvolvemento destas comarcas. O turismo deportivo tamén é outra baza de dinamización que estamos a xugar, pero falamos só de deporte. Compre recoñecer o gran esforzo realizado. No inicio do mandato, puxemos a traballar na mellora de instalacións deportivas, asinamos convenios para campos de fútbol en seis concellos. con casi 2,5 millóns de euros, os que hai que sumar a mesma cantidade en melloras en polideportivos e outras instalacións espalladas pola provincia. No apoio ao deporte puxemos o foco na base, que queremos seguir potenciando para que ningún rapaz quede fora da práctica deportiva. Por eso, continuamos coa segunda edición do programa de fomento deportivo baixo o lema "Ningún concello sen deporte". Máis de 2.400 participantes en 45 concellos desfrutaron o pasado ano, a primeira vez que se faguía, de actividade física sen barreiras. E dende abril deste ano, na segunda edición, xa participaron 900 estudantes en varias disciplinas, destacando os 2.820 rapaces que probaron a práctica do hockey. Tamén temos un especial esforzo para captar novos talentos no mundo do deporte, apoiando o automobilismo e non só financiando rallies senón tamén creando a beca Motor Futuro na procura de novos pilotos na provincia. Ademais, mostramos que Ourense debe seguir loitando por ser sede de grandes eventos nacionais e internacionais. Temos o mellor escaparate. Só neste ano destinamos 800.000 euros para o impulso da provincia como escaparate de acollemento de eventos deportivos. Así acollemos a selección española de baloncesto nun partido clasificatorio para Eurobásquet, acollemos a Volta, o Gran Camiño, o torneo cadete Ourense a provincia termal, o Campeonato de España Sub-16 de atletismo ou a próxima salida de la Vuelta a España neste ano 25, que será dende o Barco de Valdeorras en setembro. E, por suposto, non podemos esquecer as actividades tan propias e tan nosas como son as Copas de Deputación, 200.000 euros en axudas no ano 25 para campeonatos en máis de 20 modalidades deportivas. E se falamos de actividades tradicionais, continuamos co programa Esquiou, que por primeira vez superou as 1000 prazas e tivo como novidade un programa de inclusión para 32 rapaces con discapacidade. Este balance quedaría incompleto sen falar de cultura. Son moitísimas actividades as que podería destacar, pero entre elas quixera facer mención da nova etapa que inicia o Ourense Film Festival, ou OUF, que neste ano alcanza a 30 edición. Unha nova etapa cun novo equipo que dirixe Óscar Doviso e que xa nos foi adiantando algúns cambios, como o novo logotipo, a estrea dunha nova sintonía, o cartel que vimos de presentar hai unha semana, espazos para xóvenes creadores, ourensás ou un ciclo para recordar as mellores películas gañadoras na historia deste festival. Un ámbito cultural que ten destacados espazos como o Centro Cultural Marcos Valcárcel, que desde o inicio deste mandato realizou ao redor de 2000 actividades, cunha treintena de importantes exposicións, ou tamén o Teatro Principal, con 200 espectáculos entre teatro, música, danza ou galas de colectivos e institución. Quero citar neste apartado o Premio Otero Pedrayo, pois correspondeulle á Diputación de Ourense organizalo este ano. Cada edición vai por conta dunha deputación, galardón que recaeu ademais na Coral de Ruada, estandarte da nosa tradición. E aínda hai outro tipo de cultura que ensalza o noso territorio e por iso quería ter un recordo para o Premio Ourensanía 2024. En este caso para Olegario Vázquez Raña, que despois, prácticamente, ou moi pouquiño despois de recibir o premio, nos deixou do pasado mes de marzo. Para desenvolver toda esta actividade e poñer en marcha novos servicios, plans e programas, é imprescindible coñecer o territorio e as súas xentes. Esta é unha das máximas que vou cumprindo xunto co meu equipo. Visitamos de modo oficial nestes anos o 70% dos concellos. Visitei eu, con eles visitámolos todos. Sexa para supervisar obras financiadas pola institución provincial, como para facer visitas oficiais aos concellos ou participar de eventos organizados polas entidades locais públicas, privadas e de todos os ámbitos. Neste 2025 xa son preto de medio cento as visitas realizadas pola Presidencia aos concellos. A esta actividade por toda a provincia compre engadir outro compromiso que asumín, como foi prestar a especial atención á comarca de Valdeorras. Facémolo desde a Casa Grande de Viloria, No Barco de Valdeorras, onde grazas á colaboración da Xunta de Galicia dispoñemos desde setembro, prácticamente inmediatamente despois de tomar posesión, da primeira sede da Deputación de Ourense fora do Pazo Provincial. Nesta sede canalizamos a voz de toda a comarca, recollendo con visitas periódicas o sentir do mundo municipal e dos ámbitos económicos, social, cultural ou deportivo, sempre coa inestimable axuda da nosa diputada delegada por esta zona, Mari Carmen González Quintela. Falamos, pois, dunha intensa axenda de traballo con presencia en todo o territorio e avalada tamén polos datos de participación e asistencia aos actos. Así, desde o inicio do mandato, a Presidencia da Diputación de Ourense e o conxunto do seu equipo de goberno participamos ou asistimos a preto de 2.800 actividades, fosen propias da Diputación ou actos organizados por outras institucións ou entidades ás que fomos invitados. Deste total, máis de 1.000 actividades foron da Presidencia, mentras que o resto, ao redor de 1.800, corresponderon aos deputados provinciais e asesores ou directores de área. Aquí permítame agradecer ao meu equipo de goberno o seu compromiso, o inxente traballo realizado durante nestes 2 anos que non foron fáciles. Eles representaron a Diputación por toda a provincia, polo resto de Galicia e incluso en diferentes puntos de España e do estranxeiro. Gracias a todos, compañeiros. Además da presencia continua no territorio, todo este traballo que veño de citar tamén é posible gracias a unha política de diálogo e busca de consenso con todos os grupos políticos representados na Corporación Provincial. Así, das 86 mocións presentadas por todos os grupos desde o inicio do mandato, case o 30%, 25, foron aprobadas por unanimidade e 4 presentadas de modo conxunto. Pacto de Pedres sobre a Nacional 541, respaldo aos traballadores de Ilunión, xestión pública directa do CAP ou a estación da Gudiña. Vou rematando. Repasei ata ahora o traballo realizado nestes 2 anos de mandato, pero unha comparecencia deste tipo estaría incompleta sen deixar constancia na nosa ruta de traballo para o próximo tempo. Un novo período no que, por suposto, o plan Cooperou seguirá medrando, pois mantense intacto o compromiso de alcanzar os 20 millóns de euros. Na verdadeira dimensión das cifras expostas atópase por encima de todo a consolidación do compromiso adquirido ao comezo do mandato para implantar este novo modelo de financiamento que fortaleza a cooperación e o servicio aos concellos, a nosa razón de ser. Un compromiso que incluye diálogo e a procura de consenso para seguir logrando fitos históricos como foron a aprobación das modificacións de crédito de outubro do 23 e de abril do 25 sen ningún voto en contra. Modificacións nas que se mobilizaron preto de 70 millóns de euros entre ambas, entre as dúas. Diálogo, consenso e tamén máis colaboración coa Xunta de Galicia, maior cooperación transfronteiriza e optar a máis fondos europeos, asumindo novos compromisos na medida das nosas posibilidades. Impulsaremos o uso da inteligencia artificial para conseguir que a Diputación, os concellos e a veciñanza accedan ás prestación de servicios ás 24 horas do día en calquera momento do ano. Seguiremos a reforzar o papel do programa Exportou como servicio público avanzado referente provincial no apoio á internacionalización e competitividade empresarial. Vai a ser o obxectivo deste goberno provincial seguir aumentando o apoio ás entidades sociais, como facemos coas nosas liñas de axuda ou subvencións nominativas. Precisamente en relación coa igualdade de oportunidades e as nosas políticas sociais, pronto lanzaremos unha nova convocatoria do programa Emprendou en Femenino, que apoiará iniciativas impulsadas por mulleres en zonas rurais da provincia. Estamos a traballar para ver como exportamos a outras comarcas da provincia o modelo de xestión do ciclo da auga que rixe no Consorcio de Augas de Valdeorras, unha organización que permite dar respostas á comarca fronte aos retos actuais e futuros na xestión da auga. Ourense ten o seu propio modelo de termalismo, alo menos na provincia. Cara ao próximo período imos continuar coa nosa estrategia facilitando con programas innovadores o acceso da poboación ao cuidado da saúde física e mental, promovendo ao mesmo tempo a saúde do territorio gracias á dinamización que xeneran os balnearios na súa contorna. Non hai dúbidas que no ámbito turístico e de natureza o noso foco estará aquí, na Ribeira Sacra, que, como todos esperamos, será en 2026 Patrimonio Mundial. Ourense merece esta oportunidade. Seguiremos traballando nun mellor futuro para a estación de montaña de Manzaneda, ahora que non ten débeda. En abril deste ano xa constituímos a Comisión de Traballo para a súa posta en valor. De aquí debe sair o futuro plan estratégico da estación, que pensamos que debe ser encamiñado cara a un forte peso do ámbito deportivo. Por certo, que o potencial da nosa montaña xa quedou reflectido na capitalidade en 2024 co decidido apoio da Diputación de Ourense aos municipios de Chandrexa de Queixa, Manzaneda, Pobra de Trives e San Xoán de Río, que compartiron o título de capitalidade da montaña de España. Falaba de deporte, se un ámbito no que será prioridade a inclusión, onde manteremos a nosa aposta polo deporte base e a procura de novos talentos para conseguir unha gran canteira, abrindo ademais unha liña de formación de deportistas. Seguiremos traballando para facer realidade esa vella loita que é a implantación do transporte metropolitano, para o que precisamos, sin dúbida, a colaboración do Concello de Ourense. En definitiva, remato, achegar a Deputación de Ourense a toda a provincia e de modo especial a todos os axentes económicos, sociais, culturais e deportivos. É dicir, seguimos facendo Ourense unha provincia termal e saudable, unha provincia vertebrada e cohesionada gracias a unha coidada rede de estradas, potenciando a estabilidade financiera dos nosos concellos, cunha firme aposta por investir en talento, con servicios sociais adaptados á realidade, recuperando programas de apoio ao emprendemento feminino, estudando levar a toda a provincia os modelos de éxito da xestión da auga, apoiándonos na inteligencia artificial para ofrecer máis e maiores servicios aos concellos e cidadanía, ou coidando da cativada para que vexan no deporte un mundo de valores e en Ourense un gran escaparate de competición de alto nivel. Máis nada e moitísimas gracias a todos pola vosa atención.